Hola a todos e a todas, ou a todas e todos, como queirades. Estou estudando unha pequeniña música que vos vou deixar grabada a continuación inteira, que, bueno, aí vede reflexado, pero xa vos poñerei por aquí abaixo. Nada, música bueno, do cancioneiro de Uppsala. É unha serie de variacións, de modos típicos da época que fixo o mestre Aldo Bova. Eu estaba estudando. Simplemente vou mirar para que vexades o que quero facer. Os 8 primeiros compases, que é o que está por aquí abaixo posto ahora, ou debería estar. Ben, estes 8 compases é unha frase moi clara que se distribúe en 4 máis 4, é dicir, acabando os 4 primeiros nunha semifrase e formando os 8 completos unha frase. Vedes que realmente donde hai unha cadencia de final e nos 8, non? Temos ese descanso nos 4. Pim, pam, pim, pim, poro, poro, pim, pim. Con apoiatura, tira, que aquí o marcarei, vedelo? Sí, vale, como poñer un acentiño ou o que queirad, porque é moi importante que vos vou falar isto no que se refire á gaita de folk, non? Depois, seguimos ca seguinte frase. Terarero, toremboriraro. Vale? Ben, primeiro motivo, abre, pecha. Re, fa, re, si. Eso, para nós, na gaita é relativamente sinxelo, non? Porque o fa xa vai sonar. O noso aire traballa, velocidade de aire. E recollemos. E nos vai axudar tamén poñer dedos para escurecer esa nota. Vedes, partimos de un re, vamos a un fa, volvemos un re, realmente non pasou nada, entón o noso aire ten que ir de camiño como se non pasara nada entre res. Agora cambiamos, vedes, nos seguintes dous compases para completar esta semifrase. O primeiro ten a subdivisión dun 3x4, se vos fixades, non? Está escrito dese xeito, ademais, para que este moi claro o contraste, non? Vedes que un 6x8 ten 6 corcheas igual que ten un 3x4, o sea que o que cambia é a distribución, non? É a acentuación de agrupar de 3 en 3 ou agrupar de 2, 2, 2, 1, non? O sea, 2, 2, 2, perdón. Camiño repetindo notas, máis camiño hacia diante. Toro, toro, te. Hasta o re, e agora recollemos. Tira. Claro, o la é unha nota que está moi presente, non? Nos facemos. Non dá a sensación de que estamos facendo un peche para esa semifrase, non? Entón é moi fácil. Poñemos dedos. E salimos da nota. Non sei se vedes o movimento do meu pulgar. Baixo un pouco aire, corrixo a caída de afinación con abrindo este dedo. Moito camiño do aire. Sí? Pero baixamos o aire, corriximos esa afinación para que non caiga, pero vedes que non podemos baixar tanto que se mova o bordón, non? Entón teríamos esta primeira semifrase xa concluída. Sí? Vale, e ora, o que é a segunda semifrase empezaría igual que a primeira, pero ollo, temos re, fa, re, do. E o seguinte do xa é na cruza do seguinte motivo. Do, re, que volvemos ao ternario. Do, re, do, si, la, sol. Aí temos a apoiatura, que agardo salga marcado por aquí, sobre o la. Re, do, si, la, sol. O sol ten que sonar moito menos. Vale, entón, que pasa? O sol é unha nota que sona moitísimo na gaita. Entón, que podemos facer? Aquí xa non poñemos nada no la, para que o la está moi presente, entón, queda presente o la, cerramos o sol. E fúndese co bordón, vides?
escurecíamos. Toco ahora entonces o final da primeira semifrase e o final da frase. Para que vexades o que me refiro dos cambios de timbre e de facendo máis oscuro e máis pianos para as apoiaturas. Sí, entón conseguiríamos ter a frase completa. Sí, ben, repetiría, etc. Poderíamos falar de todo o que ven despois, que veredes que parece que é moi dificultoso, pero non é nada, eso simplemente son variacións sobre todo isto que estábamos vendo nestes 8 compases, non? Entón, realmente o difícil é ter a concepción clara do que son estes 8 compases e logo respetala para ver as variacións, non? Por exemplo, simplemente para que vexades as dúas cousas, non? Os dous primeiros compases son... Sí, entón na variación... Exactamente o mismo. Re, fa, re, si, re, do, re, mi, fa, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, do, si, la, sol, la, si. E palla, moita nota, sí, ao final o que estamos é bordando, etc, facendo notas de paso, pero o fundamental é ese movimento que falamos ao comezo, non? Seguinte vez que fai sobre este motivo. E iso é un poquinho difícil técnicamente polos cambios de medios buratos. Perdón. Pasamos de medio burato aquí a medio aquí. E logo para o sol aquí. Do. Nada, é xinaxia, nada máis. Pero sí que é importante telo en conta eses cambios de... Bueno, eses cambios de rexistro, non? Que sean o máis limpos posibles para respetar este diseño. Entón, pararíamos de... O segundo. Terceiro. Sí? Realmente vedes que é o mismo todo o tempo. Logo ten, nada, uns pequenos desplazamentos rítmicos que son moi interesantes. Sí, ao final nos estamos movendo sobre o mesmo motivo, aínda que está distribuído en partes diferentes, non? Porque ao final a escrita musical non deixa de ser un cárcere, non? Entonces, o que temos que intentar é que a escrita non sexa a que nos inflúa na interpretación, non? Senón que simplemente que sexa un medio de transmisión, non? Habería música antes da escrita e haberá música se algún día deixa de haber escrita. Ben, último, por falar de algo máis. Podíamos acabar... Pero, que fai? Entón, eso, nada máis temos que pensar que é como para darlle máis sensación de conclusión. Temos que ser moi finos. Sí, niso. Vale, agardo que vos sexa un pouquiño útil. Nada, aquí sería o movimento, o sea, a peciña inteira, vale? Deixo xusto despois desto. Chao!